vendo? Estou vendo un cómic sobre a vida no futuro. Está interesante, eh? Sí, está moi ben. Ro, que ves? Estou seguindo o videodiario da semana. Eu estaba vendo un vídeo que gravei durante o verán. Gravaxelo ti soa? Sí, vamos, é super sinxelo. Programas as gafas para que graven durante todas as horas nas que estás desperta. Super genial. Non tedes fame? É que acabo de ver un anuncio dun restaurante, a verdade é que me entrou unha fame que teñades pensado comer con alguén. Non, non tiña pensado comer con ninguén. Ai, pois por mí, perfecto. Vale. Bueno, chicas, vamos. María, e se deixas que o coche conduzca só e ves aquí detrás comigo e vemos unha peli? Ah, vale, genial. Pois vale. entonces poñes coordenadas, non? Vale, Suri, queremos ir a tomar unhas hamburguesas. Por favor, elixa a mellor opción por nós, vale? Bueno, vamos. Imos. Ahora daslle o play, por favor. Sí. A ver que nos recomendan hoxe. Vale. Menú 5. Menú 2. Menú 3. Vale, pois entonces pedímolos e xa pago. Listo. Que ben está o futuro, non? Sí, a mí o que máis me gustou é de que os coches poden conducir sós. Pois a mí o que máis me gusta é o de poder gravar coas gafas e ver a televisión nelas. É que a través delas podes ver os teus cibercompañeros e a ciberprofesora, así non tens que sair da casa. Sí. Non te chamou a atención, por exemplo, de poder pagar co móvil? Claro, e tamén o de que a pegada digital podes saber as tuas necesidades alimentarias. Buah, xa, é que chegaremos nós a vivir algo destas cousas. Eu creo que si, a tecnoloxía está se desenvolvendo moi rápido.